Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días, benvidos unha vez máis a Sempre en Galicia en este primeiro programa do ano 2025. Acompáñame, Francis. Que tal, Francis? Moi bons días, moi bo ano. Bueno, un 5 de xaneiro de 1971, en Buenos Aires, a editorial Follas Novas levaba a cabo a primeira edición de Memorias de un neno labrego de Neiras Vilas, con ilustración de Luis Seoane e debuxos precisamente de Isa Díaz Pardo, que había de fallecer tamén un día como hoxe, no 2012, alá na Coruña. Tamén no mes de xaneiro nacía e morría o guilleiro da patria, Castelao. Empezamos. Dúas importantes celebracións achéganos este mes de xaneiro. Mañán, día 6, o Día de Reixes ou Día dos Nenos, coa ilusión dos regalos dos máis cativos da familia e a alegría de pais, amigos e avós. Outra que nos fai correr o velo do nosos recordos é o do vindeiro martes 7 de xaneiro, cando se cumplan 75 anos do pasamento de Castelao
é que este ano será o primeiro acto do chamado Ano Castelao, promovido polo Parlamento, as 3 universidades de Galicia, as 4 diputacións e os concellos de Rianxo, Pontevedra e Compostela, a máis do Consello de Cultura, a Fundación Castelao e, por suposto, a Real Academia Galega. Lembremos, amigos, que o 15 de novembro celebrouse o 80 aniversario da Constitución do Consello de Galiza ante a imposición a ferro e lume do réxime franquista, pero que, por residir en Montevideo e en Buenos Aires, aqueles homes conservaban a súa liberdade de acción, representando a vontade do autogoberno reflexada o 28 de xuño de 1936, cando casi 1 millón de galegos aprobaron o Estatuto de Autonomía de Galicia. Por iso é preciso seguir construindo o relato de nación, o relato da Galicia, da nosa lingua e da nosa cultura. Un relato que nos vindeiros anos florecerá na política, na comunicación e na cultura como noutrora asinaron e quixeron os principales entidades galeguistas do Río da Prata, como o Centro Galego, o Centro Galicia, a Federación de Sociedades Galegas, a Fundación Xeito Novo ou o noso Patronato da Cultura Galega de Montevideo, moi salientables polo consenso total de todos eles. Compre, pois, amigos, seguir construindo ese relato de nazón, sin desconocer a trascendencia cultural, literaria e artística de Castelao. Un Castelao patriota e un Castelao político, a máis de un Castelao debuxante e escritor. Aquel líder que chegaba a casi todos, artellando estruturas e conceptos para acadar o rango constitucional de nacionalidade ou nación cultural na transacción de 1977, donde se obtuvo o dereito a negociar o actual estatuto. Un Castelao, repito, que se refire ás maiorías sociais da ciudadanía galega, sempre sin agochar as propostas políticas, é dicir, que Galicia é unha nación con dereito a decidir a súa autodeterminación, que cumpre artellar unha federación ibérica entre Galicia, Castela, Euskadi e Cataluña e de que Europa ha de construirse nunha nación federal de povos e nacións como Galicia. Por todo isto, este 2025 teremos que celebrar o Castelao, pero tamén espallar o seu relato, o relato dunha Galicia soberana, aberta, culta, solidaria e inclusiva. Mañán é o Día dos Reis Magos. Respetemos esta noite, esa ilusión dos nenos, vendo como caen nas súas garras das clasificacións de clases, claro, según sexa o poder adquisitivo dos seus pais, pero todos felices. Un día de neno e dedicado aos nenos, a todos os nenos do mundo, para que esa ilusión, esa alegría, esa fantasía non desaparezca nunca dos seus corazóns. Tamén este ano, sempre en Galicia cumpre 75 anos, un ano, pois, de festexos, de ilusións e de esperanzas.
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, como tantas veces temos o agrado de recibir aquí en Sempre en Galicia unha vez máis a Santi Garrido, periodista da Voz de Galicia. Feliz ano, Santi, moi bons días e benvido a Sempre en Galicia. Moi bons días, feliz ano tamén, encantado de facelo. Así esta vez e a veces que se chamamos. Como está o tempo en Bergantiños na mañán de hoxe? Unha boa pregunta. Bueno, estamos en alerta laranxa, en general. Caramba. En todo o occidente atlántico galego, máis uns menos outros. Está chovendo moitísimo, pois aí está desde branco, gran recén empezado, claro, pero aquí estamos co inverno recén empezado. Pois aquí ao lado, en Vimianzo, por exemplo, tivemos rachas de 127 km por hora, aquí cerquiña. En canto a chuvia, tamén aquí moi cerca, en Valdodubra, ali por Benvibre, xa levan a esta hora acumulados 74 litros por metro cuadrado. Bueno, tempo de inverno. Pero que é inverno, que ímos pedir? Non podemos pedir sol como tendes vos aí con 20 e pico grados. Aquí 25, sí. Santi, esta noite chegan os Reis Magos. Contanos un pouquiño como se reflexa ese fito socioinfantil aí pola Costa da Morte. Pois mira, pola Costa da Morte, mas incluso podría ampliar o resto, porque o que estábamos comentando ao principio do mal tempo, que casi nunca coincide tan malo como estes días nos últimos anos que eu recorde, pois está condicionando todo. Por exemplo, en moitos concellos obligáronlles a cambiar recorridos, a variar recorridos, a alterar horarios, a buscar alternativas. Podría poñerse así exemplos concretos, pero cada caso un. Pero, por exemplo, están anulando sitios onde van, están habilitando polideportivos para facer ali a entrega dos regalos e facer os espectáculos, porque non é solamente os reis, tamén que hai música, hai animación infantil, claro. En algúns sitios de magia, hai espectáculos circenses, depende moito, en cada concello hai moitas cousas, canto máis grande é, por exemplo, as cidades e demais, ten moita máis presencia, pero en xeral hai moitas cousas, pero o tempo está... Por primeira vez que eu recordo moito tempo, se sei que houve mal tempo outros anos, pero por primeira vez que eu recordo moito tempo cambiando todo, e incluso obrigando a facer cabalgatas o día 4, o cal é rarísimo, pero fixeronas precisamente para evitar o mal tempo doce, o cal estes días, en función do lugar onde estés, e non moi longe un de outros, pois tiveches cabalgatas o día 4, tiveches cabalgatas hoxe o día 5, e atención, tamén mañán o propio día 6 pola mañán, en algún sitio aquí en Ponteceso, cerquiña, por certo, tamén hai cabalgatas, co cal os reis estes días non paran de traballar todos os días, non ten descanso ningún, Santi, falas de que o tempo axuda moi pouquiño. Sin embargo, según informacións, a Costa da Morte en hospedaxes e hoteles está a tope este fin de ano. Por que interesa tanto a Costa da Morte?
Cada vez máis. E ademais diríache que en un plano temporal atrevo a decir que de 25 anos. Creo que acordo que hai aproximadamente 25 anos, ponlle 30. Esta zona de Galicia apenas tiña turismo rural, apenas tiña hoteles máis que estos históricos, pois ti recordarás incluso o Hotel Elorrio de Corcubión, que o abrira cando estaba en Fraga, que fora impresionante. Tiña así 4 ou 5, unha casa de turismo rural en C, pero non había nada. De repente, a partir dos anos 90, empezaron a abrirse casas, hoteles, pequenos, pero hoteles. Foi unha explosión tremenda. Eu recordo cando se abriu unha casa de turismo rural, pois viña incluso Fraga, en paz descanse, viñan concelleiros, viña moita xente, era un acontecimento, bueno, era tremendo, porque non había. De repente empezou a haber tantas que non é normal. Tamén é certo que cerraron. Despois a eso uniuse o Prestige, no ano 2002, o famoso Prestige, que foi tremendo, porque chío de fuel toda a Costa da Morte, ou a parte tamén de outras zonas de arriba e abaixo da Costa da Morte, na provincia de Coruña, pois a partir de eso dou unha fama mundial tremenda, porque todo o mundo empezou a conocer a Costa da Morte. Primeiro, como si, é dicir, que existe esa comarca que moitos non conocían, e segundo, que además de existir, pois é moi bonita, porque aquí hai un patrimonio enorme, hai un patrimonio turístico espectacular, hai arqueoloxía, hai paisaxes, hai postas de sol, hai rías impresionantes, hai cascadas espectaculares, hai un patrimonio de todo tipo tan bo que moi pouca xente coñecía máis cosas de aquí, porque además como estamos aquí, como se suele decir, perdonando, no cu do mundo, pois viña a xente que viña, hai que vir aquí a Drede, estamos nunha esquina, este é o noroccidente de España, e de repente empezaron a vir, descubren que aquí hai moita calidad, a precios, agora non, pero hasta de pouco relativamente razonables. Despois por encima abriron un parador nacional de turismo, destos que tamén inaugurou no seu día Franco, Franco, claro. Sí, nos tempos de Franco, empezaron os paradores e abriron un parador en Muxía. Este parador é o segundo máis visitado da rede de paradores de España. De España. É dicir, ten un 90 e pico % de ocupación. Xúntanse moitísimas cousas. Hai experiencias senderistas como o Camiño dos Faros, que ten un éxito espectacular con xente de todo o mundo. O Camiño de Santiago acaba en Fisterra e en Muxía, co cal ven xente constantemente de todo o mundo. Ti aquí a ver ahora mismo, hoxe, que día, como está hoxe? Ti vas a Muxía, vas ver coreanos, vas ver chinos, vas ver alemáns, vas ver italianos, e vas a Fisterra exactamente igual. É dicir, xuntáronse moitas cousas, porque esta é unha comarca con enorme riqueza. Cando falamos da Costa da Morte, falamos unha zona moi amplia, falamos de todo Bergantiños, falamos de toda a Soneira, falamos de toda a comarca de Fisterra, falamos de Cee, falamos da Cascada do Ézaro, falamos de Malpica, das Sisargas, é dicir, dunha das partes de Galicia moi espectaculares que además moita xente de unha certa edad recorda polas romerías. Quen non foi aos Milagros de Caión, quen non foi a Virxe da Barca de Muxía, quen non foi ao Cristo da Barba Dourada de Finisterre. Bueno, pois xúntanse, digamos, patrimonio de todo tipo. Por lo tanto, non é extraño que este tan a tope. Eu ainda teño medo que este máis a tope ainda, pero deixémolo estar pouco a pouco, que tantas masas non son boas. Engadindo un pouquiño o que falabas ti agora desas fermosísimas vistas panorámicas, non? Que van, por exemplo, desde Touriñán, Fisterre, por exemplo, non? Fitur declarou a Cee como destino turístico intelixente. Como se dou iso? É unha das... A ver, isto sería moi longo de explicar, pero vou intentar resumirlo. Hai diversos aspectos turísticos que se miden en moitos sitios. Por poñer un caso, as bandeiras azules, os sendeiros azules, o destino Starlight, que é sitios onde se poden ver moi ben as estrellas, como na Isla de La Palma, por exemplo, ou na zona sur de Ourense, e tamén na Costa da Morte. Hai bandeiras verdes que lle chaman, aí mírense parámetros en moitísimos aspectos, uns que comodidade de acceso, outros de estar moi ben cuidado, moi limpo, respeto medioambiental absoluto, reciclarse, moitos aspectos. E o destino intelixente, a mí tocou además a casualidade de ver a súa presentación, vai facer un ano agora en Fitur, como a mí estando ali cando Cee estaba presentando precisamente a súa candidatura, que despois lle dan, xa o ten uns cuantos concellos de toda España. Digamos que aí se están medindo tamén a aplicación, entre outras cousas, de novas tecnoloxías, de facilidade de descarga, de acceso, de realidade virtual, de plataformas onde podes acceder a unha gran cantidad de datos, de reservas e demais, é dicir, de meterse no mundo actual co patrimonio de sempre. Eso hai que facer inversións, hai que apostar por determinadas cousas telemáticas e electrónicas, están indo cada vez máis, é dicir, pero é unha cuestión máis das moitas que se están medindo, igual que así miden as empresas, por exemplo, as ISO 9001, as ISO 9000 tal, pois no turismo tamén hai moitos parámetros. Isto é un máis, a Costa da Morte, de feito, está conseguindo cantidad de premios e cantidad de recoñecementos de todo tipo en todos os concellos, que iso tamén axuda
a implementar o que antes falaba eu, de que cada vez temos máis e máis xente, pero por sorte, de momento, estamos tendo un turismo de bastante calidade, que é unha sorte moi importante, porque non é un turismo de... Bueno, pero hai o outro turismo, Santi, o turismo masivo. Está preparada a Costa da Morte para recibir esa xente? Parece que se nos cortou, non? Sí, Santi, a ver si seguimos esa conversa tan interesante que estamos a ter con Santi Garrido, xornalista da Voz de Galicia, e que nos está contando esa nova xeira que está preparado para o turismo en Galicia. Santi, estás por aí? Bueno, vamos a ver si poñemos un pouco de música e volvemos a intentar seguir con Santi. Buenas entradas de año tengan vuestras señorías, nos cantamos su ano novo para que tengan alegría. Ay la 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 la, ay la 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 la. Non teñades pena, amigos, deste ano que acabou, si tedes tristeza alguna, cantado ano que empezou, ay la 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 la, ay la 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 la. Rematamos o ano vello, sen un can no noso peto, e comenzamos o novo, máis delgados que un esqueleto, ay la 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 la, ay la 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 la. Non nos vengan con monsejas, que non somos estudiantes. Bueno, eu que ten facer programas en directo como sempre en Galicia. Son as 9 da mañá, as 9:24 da mañán, a 1:24 en Galicia. Estamos falando con Santi Garrido, xornalista da Voz de Galicia. Santi, a miña pregunta era a seguinte: está preparada a Costa da Morte para un turismo masivo? Sí, non sei, escoítame ben agora, verdad? Sí, ahora sí, escoito. Estou aí outra vez. Sí. Preguntábache si está preparado, a Costa da Morte está preparada para un turismo masivo. Bueno, eu penso que non está, porque non hai unha gran infraestructura de hoteles, non son moito que hai, pero que está vendo moitísimo, son o que se chaman vivendas turísticas, apartamentos turísticos. Claro. Isto está pasando tamén en máis sitios de Galicia, está pasando desde Baiona hasta Ferrol e hasta Ortigueira. É dicir, moitísimos pisos que non se utilizaban ou que se alquilaban solamente de todo o ano por unha renta baixa, ora, moita xente, pero falamos de miles, están alquilando eso para, digamos, estancias turísticas cortas, breves, entre maio e ponlle setembro, outubro, co cal cada día de media estás cobrando a mellor 80 ou 90 ou 100 euros. Eso multiplicado polo mes e salen barbaridades económicas. Está habendo ahora mismo miles e miles. Isto sí que se está xerando certo problema. Non é un problema, evidentemente, porque os ingresos económicos, porque o turista non solamente vai a un piso. O turista come pescado, come carne, come ovos, eso hai que producilos, a xente que produce gana cartos tamén. Claro. Pero ahora mismo o problema está nos apartamentos turísticos, que é un debate moi grande que está habendo aquí en Galicia, pola pouca regulación e porque está afectando a todas partes e porque está impedindo que se poda ver vivendas de alquiler normais durante todo o ano. Ti, por exemplo, vas a Fisterra, se eres un profesor ou un médico, que che toca ali traballar, que en Fisterra de Malpica ou en moitos sitios, e non tes piso para alquilar por un precio normal mensual, porque aí a maioría dos pisos libres estánse alquilando para alquiler turístico. E ese é un problema social e de vivenda que está tendo un debate enorme agora aquí na nosa comarca, en Galicia en xeral. Falase de que pode chegar a competir, por exemplo, turísticamente con Tenerife, con coas Islas Canarias, o feito de que a Costa da Morte se lle faga ese turismo que está enchendo os hoteles e as residencias desa zona. Ten moito que ver o mar, verdad? A preciosidade, os paisaxes. Todo, xúntase todo. Home, a diferencia, Canarias lévanos moitos anos de tradición turística, de infraestructuras turísticas, ali hai zonas, tanto incluso no norte, pero sobre todo no sur, que ten unhas redes que traballan con turoperadores de toda Europa, dende hai moitos anos, e ademais ali hai 2 aeropuertos, por exemplo, xa que citas o caso de Tenerife, o norte e o sur. No sur hai voos a Europa constantemente, para que haxa un turismo de tantas masas, además de haber moita cama, moita solución habitacional, ten que haber tamén unha rede turística e de ferries, en ese caso, tremenda. Aquí non hai. Aquí os voos que temos ainda siguen sendo bastante limitados. De feito, sempre sale de vez en cando o debate de que desde Santiago, que é un aeroporto internacional,
tería que haber, como hubo en algún momento, pois vos a América. Como é posible que desde Santiago non haxa vos a Buenos Aires, a Montevideo, a Río de Janeiro, a Sao Paulo, a México, temos que ir a Madrid para todo. Eso tamén limita moitísimo, ese é o que fai, ese é o que impide que veña máis xente, porque teñen que ir a Madrid adrede, e de Madrid ainda vir para aquí. Eso sempre te limita bastante, pero bueno, Santiago debería ter unha conexión aérea con América, eu teño clarísimo desde hai moitos anos, pero non hai maneira. Sí. É unha teima que non ten arreglo, me parece a mí. Santi, eu supoño que xa comprarías os roscóns de Reyes, A min compran aquí en Carballo, ademais. Na confitería San Luís. En Carballo, en todo o entorno. Bueno, hai unha clau de Malpica que é Forno Novo, que é onde imos nós, pero despois tamén está a de San Luís, está a Luz Divina. Pero hai moita competencia, Santi, hai moita competencia, non? Hai moitos anos, non? Supoño, en alguma panadería por ali. Sí. Aquí hai nos moi bons, é de moitísima calidad, moitísima. E moita competencia tamén entre os mesmos panadeiros, non? Pero eso é bo, das en todas as cousas. Eso está moi ben, porque así ofrecenche unha máxima calidad a un mellor precio. Date conta que aquí, mira, en Galicia hai 3 grandes sitios de pan, hai máis, todo o mundo fai pan, vale, pero cando un pensa en pan de Galicia, sempre pensa en 3 sitios. Pensa en Cea, en Ourense, pensa en Carral, ali arriba da Coruña, e pensa no pan de Carballo. O pan de Carballo, de feito, intentouse no seu día facer unha asociación de panadeiros, pero fracasou, bueno, por diversas cuestións personales, bueno, en fin, temas tal. Pero o pan de Carballo ten unha fama excepcional. E ven xente de fora a comprar aquí o pan. A Carballo vende moito pan para fora tamén. Vende pan para Santiago, vende pan para Coruña, vende pan para todo o entorno da provincia. Aquí hai panadeiros e hai unha tradición moi boa, de Alfonso, do Barrendeiro, bueno, en fin, non quero dicir nombres porque non de venino, porque hai moitísimos, pero hai xente que ven adrede a mercar o pan a Carballo desde fora, imagínate a calidad que ten aquí. Antes a broa tamén, agora menos. Ti non botas de menos o pan de Carballo, Toni? Santi, en nome dos galegos de Bos Aires e de Uruguai, o noso agradecemento por as túas palabras tan fermosas sobre a Costa da Marte. Volveremos a estar en contacto en calquer momento se ti así o dispós, né? Un abrazo grande e, bueno, saludos á terra. Santi, é un prazer escoitarte, verdadeiramente un gozo. Bueno, quero mandarvos por último, se me permites, un saúdo, porque este ano cumprimos 75 anos de emisión, foi, se non lembro mal, en setembro do ano 1950, 75 anos e cumpriré desde programa que soy impresionante para calquer programa, además un que se emite desde fora de Galicia e en galego. Estades cumplindo as bodas, o que se chama bodas de brillantes, a pasaches as de platino, a pasaches as de titanio, ahora ven as de brillantes. E tamén recordar que pasado mañán farán 75 anos tamén da morte de Castelao, que foi o que puso o nome de sempre en Galicia en Xeral, que despois culliu o vosso programa, e daqui a setembro ainda queda moito para celebrar, pero eu creo que é un motivo de orgullo en todo o mundo e para toda a colectividade galega chegar a 75 anos este ano. Quero felicitarvos por eso e que teñades ainda moitos anos máis. Moitísimas gracias, Santi. Sempre en Galicia foi o primeiro homenaxe que se lle fixo a Castelao. Poñerlle unha audición radial o nome de Sempre en Galicia. Moitísimas gracias, Santi. Exacto. Un abrazo a todos, un abrazo. Adeus, un abrazo. Buenas entradas de año tengan vuestras señorías. Nos cantamos su ano novo para que tengan alegría. Ay la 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 la. Ay la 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 la. Non teñades pena, amigos, deste ano que acabou. Si tedes tristeza alguna, cantado ano que empezou. Ay la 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 la. Ay la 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 la. Rematamos o ano vello, sen un cano noso peto, e comenzamos o novo, máis delgados que un esqueleto. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Non nos vengan con consejas, que non somos estudiados, e traemos a retranca deste comenzo de ano. Ai la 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 la. Ai la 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 la. E aí se acaban, señores, 12 meses de penurias, que nos valga un novo ano para arreglar a desventura.
Bueno, amigos, vamos agora cas novas que nos chegan dende Galicia, importantes despois desta entrevista con Santi, conocer outra parte da nosa cultura. 7 autores galegos, Francis, entran no dominio público no ano 2025. Tal como ti dis, como cada ano nestas datas, a Biblioteca Nacional de España vén de facer pública a relación de autores do seu catálogo cuxa obra pasa a ser de dominio público en 2025. Esta situación ocorre transcurridos 80 anos da morte dos autores, polo que serán as obras daquelas persoas falecidas en 1944 as que entren neste estado público, que permite que as súas obras poidan ser editadas, reproducidas ou difundidas públicamente. Entre os 143 que compoñen o listado deste ano, hai 7 nomes de Galicia. Isolina Muiños Búa, escritora e mestra, publicou o Atlas de Geografía General y Regional para ejercicios prácticos en las escuelas normales. 2 músicos, o coruñés José Miguelez, musicólogo, lingüista, teólogo, organista e compositor, e o ourensán Juan Fernández Pérez, que ademais de músico era bibliotecario, pintor e escritor. Contanos máis. Do mundo das artes, o listado galego inclúe o ilustrador, debuxante, escenógrafo, muralista, publicista, grabador e pintor de Agraña en Ferrolterra, Máximo Ramos. E hai poetas. Tamén temos poetas, 2 poetas que entran tamén este ano na lista. Amador Villar Amor, de Ribadavia, e Manuel Dalavento Sela, oriundo de O Rosal. Pecha esta relación galega o xornalista vigués Manuel de Castro, coñecido como Handicap, quen foi cronista directivo e árbitro deportivo. Que che parece? Bueno, a Real Academia Galega abre o espazo do Día das Letras Galegas do 2025. A Real Academia Galega acaba de abrir o espazo web do Día das Letras 2025. A xornada dedícase neste ano á poesía popular oral personificada en Adolfina e Rosa Casás, de Cerceda, Eva Castiñeiras, de Muxía, e Manuela Lema e Prudencia e Asunción Garrido Ameixenda, integrantes estas 3 últimas das Pandeireteiras de Mens, do Concello de Malpica. A cita web acolle unha selección de fotografías das protagonistas da man do Arquivo do Patrimonio Oral de Identidades do Museo do Pobo Galego e de estudosos como Pablo Quintana, ademais de diferentes vídeos sobre a música tradicional que xa estaba disponible na rede. Segundo explica a entidade, este espazo irá medrando nas vindeiras semanas con entrevistas e reportaxes sobre o patrimonio e as persoas ás que se lle rende homenaxe. Bueno, a Xunta tamén fai seu a Castelao, que une a todos. A Xunta de Galicia declarou o ano 2025 como ano Castelao, con motivo da celebración do 75 aniversario da súa morte e como mostra de gratitude do pobo galego a unha figura singular da cultura e política galegas. A Consellería de Cultura preparou unha ampla programación para ensalzar a importante achegas do intelectual galeguista, tanto no campo da política como no da cultura. Unha das accións máis relevantes será a recreación virtual de Castelao nunha exposición na Cidade da Cultura que permitirá interactuar directamente con el e na que tamén se reproducirá a súa voz. Será o mesmo Castelao
que guíe os visitantes nun percorrido pola súa vida, obra, achegas intelectuais e políticas e tamén creativas a través dos seus debuxos. O Tribunal Superior de Xusticia de Madrid apoia a denominación de Ría do Eo. O Tribunal Superior de Xustiza de Madrid ratificou a oficialidade compartida dos topónimos Ría do Eo e Ría de Ribadeo, co mesmo nivel de validez e de uso. Pero o Executivo galego considerou que a nomenclatura Ría do Eo era incorrecta, tanto xeográfica como semánticamente, e que, por tanto, vulnera a normativa reguladora da determinación dos topónimos oficiais e presentou un recurso ante o Ministerio de Transportes, o que solicitan que revogue a decisión de conceder a oficialidade o topónimo Ría do Eo, pois entenden que Ría de Ribadeo é a única oficial para a desembocadura do río Eo no Cantábrico. Vamos a ver como quedan estas cousas. Bueno, seguimos con música. Más allá da Carolina ten un lagarto pintado. Cando a Carolina baila, o lagarto dalle o rabo. Bailaches, Carolina? Bailei, sí, señor. Dime con quen bailache. Bailei co meu amor, bailei co meu amor, bailei co meu amor. Bailaches, Carolina? Bailei, sí, señor. A Carolina é unha tola que todo fai ao revés. Véstese pola cabeza e víspese polos pés. Bailaches, Carolina? Bailei no cuartel. Dime con quen bailache. Bailei co coronel, bailei co coronel, bailei co coronel. Bailaches, Carolina? Bailei no cuartel. O señor cura non baila porque ten unha coroa. Baile, señor cura, baile, que Dios todo yo perdoa. Bailaches, Carolina? Bailei a bofet. Dime con quen bailache. Bailei co meu Xosé, bailei co meu Xosé, bailei co meu Xosé. Bailaches, Carolina? Bailei a bofet. No curro da Carolina non entra carro pechado. Na máis entra Carolina Co seu cocho polo rabo. Bailaches, Carolina? Bailei, sí, señor. Dime con quen bailache. Bailei co meu amor. Co teu amor, Carolina, non volvas a bailar porque che levantas ai ai é moi mala de baixar. Co teu amor, Carolina, non volvas a bailar porque che levantas ai ai é moi mala de baixar. Co teu amor, Carolina, non volvas a bailar porque che levantas ai ai é moi mala de baixar. Co teu amor, Carolina, non volvas a bailar porque che Patronato, as novas do patronato ahora, Francis. Moitas novas non temos, pero reiteramos que o patronato está pechado polo asueto do ano e que abrirá as súas portas o luns 27 de xaneiro. Igualmente, estamos a preparar xa o Día de Castelao, que será o día 30 de xaneiro. Ajá. Pero temos moitas actividades pensadas para o 2025. Cóntame. Teremos o Día de Castelao, despois teremos o Día de Rosalía, teremos a presentación da obra de teatro que estivemos ensaiando todo o pasado ano, a presentación do libro de Yolanda Díaz e o inicio dos cursos no mes de marzo. Iso para ir adiantando. Eso é, para facer boca, non? Para ir facendo un pouquiño de boca. Amigos galegos, facedevos socio do Patronato da Cultura Galega. Achegadevos aos diversos actos programados, como nos está contando Francis. Para esta institución cultural galega en Uruguai, teño o empuxe e o ánimo con que os socios e os directivos queren ensanzala. Vamos a escoitar un tema musical. Raíces vellos de Xanceda. Lejos venimos los que aquí llegamos, Señor.
un hombre cantar sin licencia. Calma de muchachos que es preciso andar y antes de las 12 a Belén llegaré. Y a Belén camina la Virgen María, San José llevaba y en su compañía. Como quien que vaya en su compañía, está la noche oscura, perderá la mía. Péguense con Dios, señores, hasta el año que volvamos separados. No nos volvemos, que en el cielo nos veamos. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Yanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, neste mes que comeza neste ano, que comeza 2025, vamos comentar con vostedes algunhas cousiñas curiosas da nosa terra. Por exemplo, eliximos ao azar dúas de hoxe, porque Galicia non só ten ciudades e fermosos paisaxes, natureza, maxia, eu que sei cantas cousas máis. Tamén ten feitos e cousas extraordinarias, como o arado máis longo do mundo. Vainolo contar, Francis. Este consérvase en Oceira ata o día de hoxe, en Oceira, provincia de Ourense, e chegou a medir máis de 35 metros. A finais do século XIX, aínda traballaba polas terras que hoxe coñecemos como área metropolitana de Vigo e norte de Portugal. Toda unha xoia, un monumental arado tirado ata por 11 xugadas de bois, coñecido como o arado Besadoiro. Deste arado xa fala o padre Sarmiento, mediado do siglo XVIII, e tamén, entre outros, Xaquín Lorenzo, que di: un curioso arado con aspecto moi bello, do que o etnógrafo ourensán tuviera noticia en Mondariz Balneario e que recolle na súa Historia de Galicia en 1962. Esta cita despertou a curiosidade de Olimpio Liste, que iniciou un labor de investigación e localización da peza arrumbada nos palleiros para montar o que hoxe se mostra no Museo Geográfico Liste de Oseira. É posiblemente o arado máis longo do mundo, cunhas medidas que superaban, en pleno funcionamento, os 35 metros de longitude, para o que se necesitaba do traballo dunhas 70 persoas. Olimpio Liste, que fundou en 1972 coa axuda de Ferro Couselo e Xaquín Lorenzo o primeiro museo etnográfico de Galicia, certifica que, pola súa longitude de tiro e o sorprendente número de xugadas, este arado é único. Sabemos doutros en Francia, o mesmo Vietnam, pero non chegan a estas dimensións. Deixou de arar en Galicia a finais do século XIX, aínda que no norte de Portugal seguiu traballando aínda nos comezos do século XX. Que lles pareceu esta noticia? Pero si esta noticia é curiosa, temos outra. O maior tesouro afundido da Corea española, 1 millón, ainda que vostedes non crean, 1 millón de kilos de prata da batalla de Rande dorme no fondo da ría de Vigo. O tesouro máis grande da historia da coroa española, chegado da América no século XVIII, perdeuse nas augas da ría de Vigo durante a coñecida como Batalla de Rande,
unha das páxinas máis cruentas na historia de España e máis encarnizadas da historia de Galicia. Durou soamente día e medio, do 23 ao 24 de outubro de 1702, nas inmediacións de onde hoxe está a Ponte de Rande. 19 galeóns españois cargados de pezas valiosas e escoltados por 23 barcos de guerra franceses sucumbiron contra as tropas británicas e holandesas. En total, uns 2.800 mortos de ambos os dous bandos. Que barbaridade. Aquel día entraba nesta ría un valioso cargamento con máis de 100 millóns de pezas de prata, ouro, baixelas e outras prezadas mercadorías procedentes das colonias do Novo Mundo, acumuladas ao longo de 3 anos. Supónse que un terzo do tesouro pode permanecer no fondo embarrado das frías e profundas augas fronte a Vigo, xunto cos restos dos galeóns afundidos. Bueno, despois desta noticia que pon os pelos de punta, vamos a escoitar un pouco de música. Hoxe día de Reis, primeira festa do ano, xuntarémonos los 6 a comelo aguinaldo. Empezábamos de risas, todos con grande unión, e por fin terminábamos a comer en un xamón. Sede, un cabazo de boviño e 2 litros de augardente. Unidos, apenas fixemos caso ao máis gordo de nos todos que caía de borracho. Por allí queda un tirado, por allí tumbaba outro, e aos que ainda seguimos a nos de quedar moi pouco. Este cantar tan bonito está pronto a terminar, e se vos parece corto, volvese a comenzar. E se vos parece corto, volvese a comenzar. Pero postos a escoller, preferimos terminar.
Bueno, amigos, xa Santi nos estuvo falando da Noite de Reixes, dos roscóns, de como se celebra pola Costa da Morte estas festividades de fin de ano e de Reixes. Pero que é o que din os libros sobre estes simpásticos festexos, Francis? Hoxe pola noite renovarase a ilusión dos máis pequenos, agardando que os reis magos lles deixen bonitos agasallos. Pero, como pregunta Toni, que nos contan tanto a tradición como os libros sobre os reis magos? Imos ver o que nos conta a páxina da historia de National Geographic. De National Geographic. Vamos a falar en inglés. A única mención que aparece na Biblia é no Evanxeo de San Mateo, no que se fala duns magos chegados de Oriente guiados por unha estrela para adorar o rei dos xudeos que acabara de nacer. O Evanxeo non di os seus nomes, tampouco di que sexan reis, nin tampouco que sexan tres. Pero sí nos conta que atoparon o neno en Belén xunto a María e Xosé, e que lle ofreceron oro, incenso e mirra como agasallos. O feito de que se fale de tres reis se relaciona co número de agasallos que trouxeron e que foron tres. Eses tres, oro, incenso e mirra. Foi na Idade Media cando se lle puso nome aos Reis Magos. A primeira vez que apareceron os nomes de Melchor, Gaspar e Baltasar foi nun mosaico do século VI da igrexa de San Apolinar en Ravenna, Italia. Un texto teatral da literatura española do século XII, titulado Auto de los Reyes Magos, menciona a Melchor, Gaspar e Baltasar e fala deles como astrólogos. Esta obra é o texto teatral máis antigo que se conserva en lengua castelá. Outros escritos tamén suxiren que o de mago debe interpretarse como astrólogo, é dicir, un sabio que pode predicir acontecementos futuros a través da lectura das estrelas. Outro documento moi interesante é un manuscrito do século XIII no que se menciona a crenza de que os reis magos podían protexer contra a epilepsia e que para iso bastaba con rezar unha oración no ouvido do enfermo na que se mencionara o nome dos reis magos. O día de hoxe aínda persiste a tradición de deixar os zapatiños pola noite para agardar os regalos. Este costume ten a súa orixe nunha curiosa lenda. A ver. Os amigos do neno Xesús, apenados por velo sempre descalzo debido á pobreza da súa familia, quixeron darlle os seus propios zapatos. Pero, como eran usados, trataron de arranxalos para que parecesen novos. Entón, lavaron os zapatos, os limparon todo canto puideron e deixáronos logo no balcón para que se secasen. O día seguinte, como de milagre, os zapatos apareceron cheos de doces e de regalos. Os reis magos pasaran aquela noite e deixaran eses agasallos como premio aos nenos pola súa bondade. Por último, para rematar ben este día, non pode faltar, como dixeron Toni e Santi, o roscón de reis, que coa súa froita escarchada é o doce típico do Día de Reis. Claro que sí, ojalá neste día todos os nenos do mundo podan ver nos seus zapatiños cheos de doces e de regalos. Historia de Galicia ocupa pouco, ten brevedade case desalouco.
tertulia heroico e inmortale, a loita irmandiña e comunale. A liberdade ardendo en pura arela, o noso mariscal Pardo de Cela. Escoito de sosegos redentores, na romántica voz dos precursores. Que se fixo vieiro e profecía en Antolín Faraldo e Rosalía. Heroicos fusilados de cabale, versos de curro, signo de bondade. Bueno, amigos, foi todo por hoxe. Que pasen un bo día e moito feliz día de Reixes e, como sempre decimos, un ano aventureiro para todos vostedes. Un abrazo grande. Volvemos o domingo ás 9 da mañán con Francis aquí en Sempre en Galicia. Ata o domingo. Non son chegados, os tempos ainda non son chegados. A historia de Galicia ocupa pouco, en brevedade case desalouco. Semella que ti estás contra a vida, o galego resignado e suicida. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.